presión que sufre o seu posto de traballo polo mero feito de ser delegado da CIGA, as consecuencias que ten ser delegado da CIGA en Mercadona, que se estenden máis alá das cousas que padecen os traballadores. Tamén queremos poñer énfase en todas esas cousas que le van pasando desde que nos entramos aquí, somos plenamente coñecedores e sufridores, a elevada carga de traballo que teñen os compañeros, os ritmos que les impoñen, un modelo que se basea única e exclusivamente en máis carga, máis ritmos. Si ti non lle caes ben a unha coordinadora, a valoración que faga sobre ti repercute tamén no teu salario. Un traballador de Mercadona pode cobrar dúas pagas menos por suspender unha evaluación que é plenamente discrecional. Cousas que están pasando tamén no convenio colectivo, onde nos están deixando fora, son criterios antisindicais, non respetan as maiorías, prefiren centralizar a toma de decisións, facelo con quen lles permite facer o que les queren, e por todo iso estamos aquí para defender os compañeiros e as traballadoras e traballadores.